mais ou menos. Eu acordo me deixo, que andavam por aí vestidos de choqueiros, é. Mas o alcalde está contente! Ah, pensa que vai molhar! Hay que cortar de raíz este exceso de liberdades que se expresa en las ruas a través de la sátira, la crítica social y política, provocando el poder establecido en las autoridades civiles, las eclesiásticas y mesmo las monárquicas. Decreto, pois, que todo premio de lotería sea ingresado en la cuenta de la alcaldía. Se o alcalde vive ben, vos vivides ben. Mellor. Polo tanto, do borde de que a choqueira sexa detida e tamén todas as persoas que con ela se topan agachadas no bar. Os noivos agradecen a afluencia masiva de invitados, aínda que lamentan moito unha baixa de última hora, o noso queridísimo príncipe, que con tanta policía judicial acojonouse e non quixo vir. Eso que foi dos primeiros en confirmar. Xa comenzamos a festa semana pasada. Cafollada de Mila. Ups, perdón, cafoliada de Mila.
628. Agora vocês se vê pros braços.